Co ano 2002 seña moi ventureiro e gañedes moitos euros. Feliz ano novo de parte de don Alfonso, o veterinario de Miranda, de Farruco e de Xosé Luis Bernal. Que tal, como están? Eu encantado da vida hoxe acompañado por os compañeros e compañeiras da Radio e Televisión de Galicia. Estamos aquí porque estamos preparando un supermartes de auténtico luxo, o que coincide co primeiro de ano. Aquí estaremos para concursar, bueno, algún tamén ameaza con cantar. Non sei se Terio Carrera creo que vai cantar por Rafaeles ou pode ser Palabras Maiores. Non o perdan, por favor, que temos moito e bo que ofrecerles. Xa saben, martes día 1 en Supermartes. Pois nada, que teñan vostedes unhas moi felices festas e ¡Feliz 2002! Cal, home, vámonos, por Dios, sempre tocando, non hai maneira, así é que non se pode traballar. En cada momento prendemos las tuas ilusiones. O sábado 5 as súas majestades os Reis Magos de Oriente multiplícanse nas cabalgatas repartindo ledicia por toda a nosa xeografía. Pero esa mesma noite no madrileño campo do Santiago Bernabéu os verdadeiros reis son os do fútbol. O liderato está en xogo. Comeza o ano do centenario do Real Madrid co partido máis emocionante da temporada. Real Madrid Deportivo. Os reis do fútbol na Televisión de Galicia. Vodafone, Ford e Siemens Mobile, patrocinadores oficiais da Liga. Ola, que tal? Desexarvos a todos unhas felices festas e un vindeiro ano 2002 cheo de saúde e felicidade para todo o mundo. Sede felices.